A vida aquí, cando, bueno, nos meus tempos, foi sempre unha vida que a xente primordialmente vivía da ganadería. Aquí hai moito monte, entón vivía da ganadería. Despois, pouco a pouco, empezou a emigración, primordialmente daqui das nosas parroquias, do noso axuntamento. A emigración máis fuerte foi hacia Lisboa e hacia Brasil, neste caso Salvador Bahía. Pola miña descendencia, fui a Lisboa, onde foi o meu bistartarabuelo, alá polo ano calculo eu, 860, 70. Despois, pouco a pouco, viñeron os meus abuelos, que seguindo tendo relación con Lisboa, porque o meu tartarabuelo xa tivo ali negocios, herdou o meu bisavó, herdou os meus abuelos, herdou o meu pai, e despois, máis tarde, pois, eu marchei no ano 57. Meu pai seguía tendo ali negocios, e chegou unha altura que me levou para que seguira con negocios que ele tiña ali. Fomos para ali, seguín cos negocios que ele tiña, hasta que pouco a pouco, eu e varios daqui que estaban ali emigrados, pouco a pouco fomos retornando. Bueno, ali eran de bar, primeramente era bar, e despois, a parte disso, pois, tiñan unha empresa, o cual eran varios socios. O bar dedicábase ao que era un bar como é aquí, a comidas e bebidas, principalmente viño. Era a bebida fuerte daqueles tempos. Bueno, duro non foi, porque comigo estaba meu pai. Entón, de alguma maneira, tiña un familiar. É distinto de que un emigrante que vai por aí é que non ten nadie que este ao lado dele, familiares. Era unha vida normal, unha vida de emigrantes, que a vida de emigrantes sempre foi unha vida bastante dura, aunque en Lisboa quedaba cerca, naquela quedaba lonxe, hoxe está cerca porque está a poucas horas. Daquela levabas un día para chegar alá, de coche. E de tren igual, había que salir de Vigo e salíase a mañán para chegar alá a noite. En sí, xa vivían de emigración. Portugal sempre foi tamén unha nación de moita emigración, e Lisboa era unha gran ciudad. Entón, como gran ciudad, tiña movimento. E a maneira de vivir, pois, era, naqueles tempos, era superior á daqui. A miña vida era axudar a meus pais, traballar, para que, en determinado momento, pois, vir aquí de vacacións, como viñan todos. Entón, aí era cando se disfrutaba máis. Non había moito tempo a ocio, non. Eu xa me gustaba o fútbol, pero iba de vez en cuando, porque ali había un equipo cerca, e iba de vez en cuando a mirar un partido, pero non era costumbre tampouco. Empezaba con moita xente, incluso de varias nacionalidades. Todo iso era cultura, o cual tamén daba para desarrollar un pouco máis o que éramos. Ali botei uns 20 e tantos, e volvín para aquí, hasta que despois xa empecé aquí a formar vida. En principio, como viña bastante, bueno, de traballar, estive un ano sabático, chamas, non? Sabático. A partir dese ano xa estaba cansado tamén de non facer nada, entón, pois, empecé a buscar. Fun para Vigo, traballar en Vigo. E ali estiven de viajante, andiven de varias cousas, hasta que agora xa levo uns anos jubilado. A diferencia foi que as cousas aquí tamén foron mellorando. O nivel de vida aquí non foi o mesmo de cando eu marchei a Lisboa, de que cando cheguei. Todo pouco a pouco foi mellorando, é moito, hasta os días de hoxe, claro. Fornelos sempre foi moi querido, por todos os que somos de Fornelos, e incluso polos que non son de Fornelos, pero que viñeron aquí a Fornelos. Hai unha frase que se me ocurre a min dicila, e digo moitas veces, o cual
Eu penso, e como penso eu, pensamos moitos fornalenses, o que ven a Fornelos a primeira vez, ou se queda, ou volve a buscar a maleta para vir outro día e non moverse daqui. Porque temos o exemplo de moitas persoas que non sabían onde era Fornelos e que lle pasou iso. Viñeron a Fornelos e ainda hoxe viven a Fornelos. Algo teremos de bo.